Bolsa e beca. Non confundas bolsa e beca. En galego estas son dúas palabras correctas, pero teñen significados ben diferentes. Ademais da bolsa que coñecemos todos ou da bolsa de valores, se te queres referir ás axudas económicas que reciben os estudantes, debes empregar ese mesmo termo. Ou bolsa de estudos, e non é becario, senón bolseiro. Ui, sol. Pola contra, beca en galego significa outra cousa. Atención! Úsase para denominar unha especie de manto que usaban algúns eclesiásticos ou para unha banda de pano de ombreiro a ombreiro que usaban os estudantes como insignia. Ai, que recordos! Non esperabas este significado, Pois a partir de agora, fíxate ben cando uses estas dúas palabras. Dígocho eu.